A Semana Santa de Viveiro conta este ano coa chegada da Deputación que concedeu unha axuda extraordinaria de 40.000 euros ao Concello para colaborar no financiamento da celebración religiosa. Un apoio máis na procura de que a Semana Santa de Viveiro sexa declarada Festa de Interese Turístico Internacional. O presidente da institución provincial e o alcalde de Viveiro asinaron este martes o convenio polo que a Deputación transfirió ao Concello 40.000 euros para potenciar a Semana Santa. Hoy hemos dado la firma al convenio para potenciar y sacar con mayor brillo la Semana Santa de Viveiro. Siempre hay que recordar que las instituciones que son sensibles ayudan a los colectivos ciudadanos. A celebración religiosa recibiu un importante pulo dende que se constituiu a Xunta de Cofradías de Viveiro. De todo iso, agradecer enormemente lo que han hecho de esta semana de Viveiro, e non é porque coincidan as fechas, pero fundamentalmente desde 2005 en adelante isto ha tenido un impulso moi grande. A presentación oficial do programa da Semana Santa deste ano terá lugar o día 8 de abril no Pazo de San Marcos. O que Viveiro ten a tradición de celebrar a Semana Santa neste casco histórico tan impresionante, pois manter sobre todo eso, o legado que deixaron aquí franciscanos e dominicos. Sí. A declaración da Semana Santa de Viveiro como festa de interese turístico internacional contou co apoio unánime da Corporación Provincial de Lugo. O Clube Ciclista Cidade de Lugo presentaba esta semana os vídeos promocionais do seu labor deportivo que realizaron bolseiros da Fundación TIC. No acto participaron o presidente da Deputación, o concelleiro de Deportes e o presidente da entidade deportiva que agrupa a medio cento de ciclistas federados. Os ciclistas do Clube Cidade de Lugo amosaron as súas calidades diante das cámaras. Os resultados destas grabacións abren a páxina web da entidade deportiva. Creo que sí, que no sé, que puede ayudar bastante al ciclismo y es un ejemplo a seguir, está muy bien hecha, es sencilla, es fácil, pero está muy bien explicada, está muy bien. Os vídeos nos que participaron bolseiros da Fundación TIC tentan impulsar o labor do clube lucense. E me consta, ademais, que hai clubes que, bueno, que están obtendo certos resultados con ese traballo de divulgación nos centros escolares e agardo pues, que este tamén cumpla ese objetivo. O Cidade de Lugo conta cun grupo de ciclistas novos que, malia a súa dureza, defenden a práctica deste deporte. Para mí o ciclismo é un gran deporte que debería ser máis practicado xa que está moi pouca xente o practica. Un deporte duro porque tens que pasar moito calor, en outras ocasións moito frío. Gostaríame moito animar aos meus compañeiros porque é un deporte moi bonito e que tería que practicarlo máis xente. Mesmo os principiantes teñen clara a súa meta. Eu levo un ano practicando este deporte e gostaríame chegar a ser como contador xa que ganou algún tour. O deportista é Andy Schleck, un corredor moi bon. Ademais de colaborar co Clube Ciclista, a Fundación TIC apoia outras 15 entidades deportivas e 11 asociacións en ánimo de lucro da provincia de Lugo. Sentirse orgulloso de ser de Lugo es muy fácil, pero sentirlo en el corazón cada día es todavía mucho más fácil cuando se está lejos. Cuando se está, como me pasa a mí, a más de 500 kilómetros, él es una referencia continua, el pasear por estas calles, el ver la catedral, el recordar el río Miño, el dar una vuelta por la muralla, el recordar mirar el cielo cada día para ver si abre durante la mañana. Sentirse orgulloso de ser de Lugo es pensar en Lugo, pero sobre todo pensar en las personas a las que quieres y que dejas aquí cada vez que te vas. Son de Lugo e non o niejo, que é o que decimos os galegos cando estamos en Madrid, pero eu a moita honra. Son de Lugo e estou moi orgulloso de ser de Lugo porque é onde ten unhas raíces e os galegos temos morriña e solemos volver sempre ás raíces das que vimos. Esa é a máxima ilusión que ten un galego cando sale de Lugo, volver. E, polo tanto, para min ese sí que é un gran orgullo e del presumo a donde vou. No tuve la suerte de nacer en Lugo, pero la verdad es que soy una lucense de pro. Y valoro muchísimo a su gente
y me encanta el encanto de esta ciudad. E hoxe despedímonos desde o Museo Provincial para ver a exposición que agrupa a obra da artista fonsagradina Mónica Alonso desde o ano 93 ata a actualidade. Unha visita virtual que lles aconsellamos fagan en persoa. Grazas pola súa atención. Voltamos a vindeira semana.